The show must go on. Esta rolda de prensa e tamén este foro da Fortaleza e esta visita que vamos a facer agora. Perdón polo retraso e a espera, pero bueno, estábamos aí en un intenso debate falando sobre propostas, iniciativas, que é un pouco para que se creou o foro, non? Como órgano asesor do goberno local para falar precisamente e darlle contido a esta obra. Como sabedes, esta obra foi, bueno, é froito dun convenio de colaboración co Ministerio de Cultura e foi financiada íntegramente froito dese convenio, 1.700.000 euros. E, bueno, pois para nós foi unha obra fundamental no anterior mandato, pola complexidade, polos permisos, pola tramitación administrativa, ocupou parte do anterior mandato en tramitacións e, bueno, vamos a vela rematada para o verán que ven, non? No verán que ven todos disfrutaremos de novo da praia de Goián. Temos que pedir disculpas polas molestias e os inconvenientes que as obras causaron á xente que sabemos que gosta de vir disfrutar da Ribeira do Miño, pero, bueno, creemos que mereceu a pena para disfrutar para o ano de un lugar mellor, de un entorno mellor. Eu quero presentarvos tamén a xente que me acompaña hoxe na rolda de prensa, a secretaria xeral de Turismo, Carmen Pardo, o presidente do Foro da Fortaleza, Manuel Campo Vidal, o alcalde de Vilanova de Cerveira, Xosé Manuel Vaz Carpinteira, o secretario xeral do Eixo Atlántico, Xoán Vázquez Mao, e o subdelegado do goberno, Delfín Fernández. Eles forman parte do Foro da Fortaleza. Para nós é un luxo telos como colaboradores tamén, aportando ideas, tanto no plano das súas respectivas ocupacións, por exemplo, a secretaria xeral, e tamén na calidade de especialistas que moitos teñen en diferentes temas. Tamén, dentro do goberno local, queremos agradecer moito a participación e a implicación que todas as administracións tuveron con este proxecto, dende logo, dende o Ministerio de Cultura e a Administración Central, pero tamén a Xunta de Galicia, porque, bueno, hubo direccións xerais que foron fundamentales, como, por exemplo, a de Administración Local, o director xeral se implicou moito neste proxecto, a de Patrimonio, que tamén lle gustou o proxecto e que tamén se implicou para sacar adiante e poñer en valor esta fortaleza. E, bueno, pois eu xa lle vou a dar a palabra, vou facer unha pequena rolda de palabras para que enriquecer desta maneira a rolda, que non sexa eu que fale, e logo, se queredes, pois contestamos preguntas. Pasolle a palabra a Carmen, despois o presidente e despois imos. Carmen, por favor. Bueno, pois eu comentarvos basicamente algunhas das reflexións. En primeiro lugar, agradecer á alcaldesa e ao presidente do foro o convite. Había outros membros da Xunta de Galicia que xa participaban neste foro, a miña primeira vez, digamos, pero foi un debate e unha reunión moi interesante. E comentarvos algo que supostamente todos sabemos, é que hai máis de 300 enclaves de arquitectura defensiva en Galicia, igual que hai máis de 400 adegas ou máis de 300 manantiales. Evidentemente, me refiro ás aguas termais, isto, a arquitectura defensiva galega, é un elemento, un recurso económico e turístico, por lo tanto, importantísimo. Por lo tanto, eu adquirín algún compromiso, digamos, agora que unha vez que isto vai a estar rematado e que sí que podemos considerarlos a un recurso turístico, dentro do que son os 10 produtos cabeceira de marca que lanzamos nesa primeira marca turística, ese Galicia me garda o segredo, vai a ser un deles o patrimonio oculto, que mellor que esta fortaleza que estuvo oculta durante moitísimo tempo. Por lo tanto, o meu compromiso co foro é de enviar aquí aos expertos para peritar e documentalmente ver si encaixa dentro dese produto cabeceira de marca, ao marxen de cualquier acción de promoción que dentro de Galicia en concreto podemos levar a cabo da propia fortaleza. Tamén é importante decir que nesta singularidade transfronteiriza que ten Tomiño e que ten tamén este enclave, estamos traballando xunto co Eixo Atlántico nun proxecto de vender turísticamente, no mellor sentido das palabras, evidentemente, a Eurorrexión como destino turístico de dous países, un destino, e recursos como estes, desde logo, van a revalorizar este eslogan e esta masa crítica para esa promoción turística. Eu non formo parte do foro, pero sí estou aquí invitado por a alcaldesa, o cual lle agradezo, por suposto. Tamén a felicito por a súa perseverancia, porque eu son testigo directo desde que ela está na alcaldía da xestación deste proxecto. Fai algúns anos visitamos este entorno cando estaba total e absolutamente salvaxe,
E agora, dicía eu antes a Manuel Campo Vidal que como vin a maqueta, pois isto efectivamente se corresponde coa maqueta que estuvo ademais un día no despacho, verdad? Isto foi a financiación, como dixo a alcaldesa, é unha financiación íntegra do Ministerio de Cultura, do Goberno de España, que se fixo a través dun convenio e que se xestou por un acordo entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego nunhas negociación dos orzamentos do ano 2010. Ano 2010, sí. Aprobouse definitivamente o proxecto, se non lembro mal, en agosto do ano 2010 e estaba previsto que as obras comenzaran en outubro, empezaron un pouco máis tarde, me parece, porque efectivamente houve algúns atrancos que se superaron todos e eu quero sumarme a celebrar que se aproveitase esta ocasión nun momento propicio, nun momento bo, tamén o comentábamos antes, porque os tempos que estamos a vivir agora e no futuro serían difíciles para poder sacar adiante este proxecto e celebrar que isto é un recurso fantástico, turístico, medioambiental, ciudadano, cultural, non só para o termo municipal de Tomiño, sino transfronterizo, como se dixo antes aquí. Dá gusto ver o outro lado do río, señor alcalde, meus parabéns, e este lado do río vai estar tamén a disposición dos irmãos portugueses, como non pode ser. Para agradecer o convite da alcaldesa para pertencer a este fórum de Fortaleza, é para nós interessante também poder participar e ver como é que evoluem as obras aqui do lado de Tominho. Felicito o Ayuntamento de Tominho pela iniciativa desta obra que é importante para as duas margens e é uma mais-valia de facto, não só para Tominho, mas também para a Vila Nova de Cerveira. Por isso estou satisfeito também em ver esta grande obra aqui frente à Vila Nova de Cerveira e espero de facto que ela tenha o êxito que todos pretendem, desde o Ministério da Cultura, enfim, a Junta e também o Ayuntamento de Tominho, no sentido de podermos cada vez mais cooperar entre aqui, os municípios do Vale do Minho, deste vale tão bonito que é do Rio Minho, podermos de facto ter equipamentos que os portugueses possam utilizar aqui do lado da Galiza e também que os galegos possam utilizar no norte de Portugal, nomeadamente no Vale do Minho. Portanto, é apenas uma satisfação estar aqui convosco, desejar as maiores felicidades e que este equipamento de facto seja muito atrativo para Tominho e para o Baixo Minho. Muito obrigado. Claro, obviamente que eu non estou aquí como Eixo Atlántico, é obvio, se non estou a nivel personal, por invitación do meu Campo Vidal, pero que despois de coñecer o proxecto esta mañán e de coñecer a alcaldesa, eu se comprometí o meu apoio personal, porque eu entendo que isto é o que eu chamo un proxecto I. É un proxecto inteligente, innovador e ilusionante, que o que necesita un proxecto para poder motivar e poder implicarse sabendo que non estás perdendo tempo e que non ves aquí a facer paripé, sino a facer cousas que realmente sirvan para algo, para a xente de a pie, verdad? E en este sentido é un proxecto que lle vexo moitísimo recorrido, pero tamén, na miña opinión, e así o transmitín, é un proxecto que ten que estar ligado directamente co proxecto de Eurocidade, que, como xa dixen precisamente nas ondas de Radio Tui, na miña opinión non debe ser un proxecto de dúas cidades, de dúas vilas, porque non ten masa crítica, sino que ten que ser un proxecto de 8 barrios, onde un barrio chamase Tomiño, outro Cerveira, outro Tui, outro Valença, porque se sumamos as 8 vilas chegaríamos perto dos 100.000 habitantes e, por tanto, configuraríamos prácticamente a 9ª ou 10ª cidade de Galicia e a 13ª ou 14ª da Eurorrexión, xenerando unha masa crítica fundamental para que isto non quede só nunha obra que se inaugura, pasou o día, pasou a romería, e logo non se poda manter, sino nun proxecto con un moi longo percorrido, que ademais ten todas as condicións para serlo, e non hai moitos proxectos, por lo menos no que eu conozco, e como aprecio conocer bastante ben o territorio, non hai moitos proxectos como este, e eu creo que despois da Eurocidade de Chávez Berín pode ser o segundo proxecto de referencia no escenario europeo en clave de Eurocidade. Un gran día para el foro de la Fortaleza. Primero porque estamos terminando la obra civil y eso por lo tanto ya se ve el comienzo del final del proyecto y el verano que viene estará esto ya inaugurado y desde luego se podrá disfrutar de la playa y de las actividades culturales. Pero es un gran día también porque la participación
de las personas que han asistido al foro le da una proyección distinta y muy interesante. Aquí está representada la Administración local, por la alcaldesa de Tomiño, la Administración autonómica, por la Secretaria General de Turismo, la Administración central, por el subdelegado del Gobierno, está representada la Cámara de Vilanova de Cerveira y también como una organización supramunicipal, el Eixo Atlántico, ¿no? Yo creo que además de esta presencia que subraya esa idea, alcaldesa, que decimos siempre de unidad institucional, que ha existido siempre y que queda de manifiesto en esta foto, además, sus aportaciones y sus compromisos, y los compromisos de estudio, creo que le dan un valor y nos hacen pensar y ser muy optimistas sobre el futuro, con todas las prevenciones que se han advertido también y que debemos mantener justamente para que esto no sea flor de un día. Así que creo que es un gran día para el foro y desde luego creo que estamos en el buen camino, hay que seguir trabajando. Y muchas gracias a vosotros por la atención de siempre.